ahora sé que estaba equivocada. Mi cabeza daba vueltas sin parar. 12 minutos para las 2 de la tarde. Estamos a jueves. Esto que suena es la orquesta Panorama. Estamos a jueves, así que pues hay que ir calentando motores para este fin de semana. La verdad que ha sonado la Panorama y algunos de los que están por aquí cerca del estudio ya han empezado a moverse un poquito. Bueno, todos los jueves de este mes de agosto hablaremos de fiesta, hablaremos de verbena, hablaremos de orquestas y lo haremos con Roselio García, que ya lo tenemos por ahí en el teléfono. Roselio, ¿qué tal? Buen día. Hola, buen día. Estamos ya a jueves, hay que ir pensando en el fin de semana. Pues sí, un poquillo, sí. Antes de repasar las vindeiras festas que tenemos en nuestra zona de influencia, sí queremos estar un poco atentos a aquellas orquestas que este verán tenemos que seguir. ¿Cuáles serían? Hombre, un tema muy personal. Sí. Pero bueno, están ahí siempre a... Hace sempre vallas de todos os anos, Panorama, París, Olympus, digamos as que arrastran a máis xente, non? Por exemplo, este ano a Panorama pois segue a innovar. Por exemplo, teñen este ano un tema de ópera no primeiro pase, unha sundorma. E teñen un novo percusionista que tamén é mestrando en capoeira e bueno, eu penso que fan un bo espectáculo e tamén está a París de Noia, por exemplo, como sempre. Na País de Noia tamén hai cambios en músicos, cambios en voces, sobre todo. Hai dúas novas voces, a de Cristian Maya, a de Gemma Lareo, que é xente que saben de outras orquestras. Gemma Lareo ven de cinema, Cristian ven de Filadelfia. E fan tamén un bo espectáculo, teñen un repertorio moi bo, digamos, tirando xa ritmos máis latinos que o mellores de Panorama. E despois está Olympus. Tamén hai un cambio importantísimo en Olympus este ano, como é a voz feminina, Marta Baliño, que ven da Orquestra Costa Oeste, é unha rapaza, unha artista, porque é moi completa, que xa traballou moitos anos en Costa Oeste. O espectáculo de Olympus este ano chamase El Poder de la Magia, e tamén está moi logrado, vaya. Son tres orquestas que nunca podemos deixar de ver, vaya. Claro, as dúas clásicas son París e Panorama. Nos últimos anos incorporouse tamén este trío, digamos, a Olympus. E son as que temos que seguir. Pero ademais este ano, comentábamos antes fora de antena, Roselio, que hai un grupo que está pegando moi forte, que digamos que un pouco grupo revelación dos últimos meses. Eu considero que sí. O grupo Ciclón, pola súa posta en escena, polas súas voces... E sobre todo porque fai dous pases moi diferenciados, un pase de baile e un pase xa encamiñado máis á xuventude, un pase moi cañero, con temas que ao mellor non escoitamos noutras orquestras nin grupos, como son temas de Nirvana, temas de Rosendo, temas de Fusión Radio. Eu destacaría no grupo Ciclón, primeiro, unha posta en escena sin... a infraestructura que teñen as grandes orquestras, pero moi logrado. Sin artificios. Sin artificios, efectivamente. Uh-huh. Despois, a unha voz, a de Uxío Mallo, unha voz, sobre todo, no pase para a xuventude, que destaca, penso que moito, do resto de orquestras, vaya. O certo é que nos últimos anos a mocidade está incorporándose o mundo das orquestras, o mundo das verbenas, e Ciclón ven a servir ademais de ponte, digamos, para achegarse a ese tipo de público. Sí, eu penso que sí. Muy bien, pues estes son os 4 nomes que achegamos neste momento, pero evidentemente hai moitísimas máis. Ah, sí, pues por suposto, eu destacaría tamén Filadelfia, que é unha orquestra que está funcionando moi ben, tamén hai cambios importantes nas voces, é unha orquestra moi dinámica, moi divertida, e bueno, Charleston Big Band, Gran Parada, Costa Oeste, e tampouco nos podemos esquecer das grandes orquestras clásicas de toda a vida que teñen moito prestixio e tamén están aí xa con outro estilo máis encamiñado a verbena clásica de toda a vida, non? Pero orquestras como Sintonía de Vigo, Los Satélites, Trébol e tamén outros grupos que tamén pegan forte, que non son orquestras, pero que fan tamén moi boa festa e ao mellor non están tan encamiñados ao espectáculo, como por exemplo o Grupo Amistad de Vigo ou o Grupo América. Quero dicir, entre os centros de orquestras e grupos que hai, pois eu destacaría todos estes nomes, pero sempre, digamos, as que están na dianteira, pois son esas 4, claro. Iso é así. Los Satélites, que están nas festas da Coruña.
Pois sí, os satélites están dentro do programa de María Pita, concretamente mañá, na Praza de Pablo Iglesias, no mesmo marco onde atuará o Mago de Oz. Pois están os satélites, sí. E despois, para o sábado, dentro das festas da Coruña, temos tamén un espectáculo no Paseo Marítimo, non? Pois sí, é un espectáculo que se enmarca dentro das festas de María Pita. Penso que xa se fixo algún ano máis, polo menos o ano pasado tamén se fixo. E o que se chama Noite Estelar, onde actuarán tres orquestras, son orquestras de baile. E son as orquestras Pasarela, Trovadores e Maquinaria Band. O primeiro pase ás 22 e o segundo pase ás 11:30. Eso na Coruña, pero temos tamén festas en Cambre. Pois sí, en Cambre hai, polo menos que detectase eu, tres parroquias en festas. Cesebre, Santa María de Vigo e San Lourenzo. En Cesebre empezan hoxe con a Orquestra Cibeles, con a Orquestra da Coruña. Mañá estará tamén outra orquestra coruñesa, a Orquestra Versalles, unha orquestra, digamos así, pues con aires moi latinos, e tamén moi dinámica, e que toca o que son todos os estilos de música. E o sábado actuará American Top, e o domingo xa, último día, a Orquestra Madeira. En Santa María de Vigo comezan o venres, haberá unha gran sardiñada e tamén churrascada, e actuará a Orquestra Fania Blanco Show. É unha orquestra de cambre, é unha orquestra familiar, porque nela actúan varias persoas da mesma familia, da familia Blanco, que é unha familia moi coñecida no mundo das orquestras. E tamén estará o grupo Tequila, Tequila con K, unha orquestra ou grupo musical de Asturias, pero que traballa moito en Galicia, porque o leva unha esencia galega, e anda moito tamén por aquí. O grupo Tequila, pois, tamén é un grupo así moi dinámico, digamos que dos de máis zona, por lo menos dos que veñen de Asturias, dos máis coñecidos aquí en Galicia. O sábado actuará o grupo ou orquestra Chicas Show, e o domingo haberá un dúo, o dúo Satélite. E despois, para finalizar, en San Lourenzo, o sábado actuará a Orquestra Magos de España, unha orquestra moi clásica. O domingo Blue Star, e o luns repite, como Santa María de Vigo, a Orquestra Fania Blanco Show. Esto en Cambre, pechamos esta xenda en Carballo, porque queres recomendar tamén as festas que se van celebrar nestes días en un punto concreto de Carballo, non? Pois sí, concretamente en Sofán, que comezan hoxe. O cartel de Sofán, pois, a verdade, impresionante. Se temos en conta, pois, a crise que este ano se nota moitísimo nos programas das festas, non? Hoxe actúan o grupo Ciclón, precisamente, que falamos hoxe del, e a Orquestra Versalles. Mañá actúa o grupo Springfield, que é un grupo moi clásico dentro do mundo das orquestras, a Orquestra Panorama, e o día 8 o grupo Nebraska e a Orquestra Galilea, que é unha orquestra de Astrada, e tamén unha orquestra que está quedando moi ben este ano. Por lo menos así de oídas e a xente comentando, pois a la onde van, pois a verdade é que gustan bastante. A verdade é que é unha pasada que cada parroquia prácticamente ten a súa verbena, pois ten tamén contratadas pois esas orquestras, e hai que facer ese traballo, como dixo Roselio, de rastrexar, de detectar onde van a estar, porque son moitísima pois a actividade que hai, e non digamos a semana que ven, non? Que eso xa co día 15 de agosto, pois... Sí, o sea, a semana que ven, pois, son as grandes festas de toda a comarca, pois, as patronais de Cambre, as de Sada, o San Roque de Betanzos, claro está, tamén hai festas na Laracha, tamén son as patronais, tamén hai festas en Arteixo, ainda que non se sean as patronais, pero bueno, en Meixende tamén, por exemplo, si xa imos máis longe, pois, en Ordes, etc. Sí, é a semana por excelencia das festas en toda Galicia. Pois diso falaremos o xoves que ven. Roselio García, graciñas por estar connosco. Non é de que? Un saúdo. Vemos a semana que ven. Ata a semana que ven. Quedamos ca Panorama.